Co obxectivo de implicar a cidadanía na celebración do Nadal e facer que todo o termo municipal da Pobra luza máis fermoso durante estas festas, o Concello volve a convocar o concurso de embelecemento de balcóns e fachadas. Para participar é necesario inscribirse previamente a través do Departamento de Promoción Económica. promocioneconomicapobra@gmail.com ou ben chamando o teléfono 981-84-3280 coa extensión 2035. Nelas deberás indicar o nome e apelidos, o enderezo e a parroquia do balcón ou fachada que queira participar no certame. A data límite para presentar a inscripción é o día 2 de decembro. A partir do día 2 de decembro e ata o día 6 de decembro, pois é o período no que as vivendas teñen que empezar a decorarse, e a partir do día 6, pois teñen que enviarnos polo menos dúas fotografías ou mesmo correo electrónico para comprobar que efectivamente pois teñen a decoración xa realizada. O período para que estean decorados as vivendas é dende os 6 de decembro e ata o 6 de xaneiro para que comprendan o período pois de que abranga todo o Nadal. Destaca este ano o incremento dos premios que se entregarán en forma de caramiñas para trocar por vales de compra no comercio local. Os premios van ser caramiñas, van ser un primeiro premio, vai haber un primeiro premio de 600 euros ou 600 caramiñas para cansear en calquera dos establecementos do noso concello, e despois vai haber 5 segundos premios, un por parroquia, de 300 euros ou 300 caramiñas tamén para consumir nos establecementos da Pobra do Caramiñal. Ben dixo que o fallo ibas a dar a coñecer o día 11 de decembro e máis ou menos calculamos que a entrega será sobre o 13 de decembro a entrega dos premios, porque os premiados terán ata o 24 de decembro para consumir esas caramiñas na Pobra do Caramiñal. Dende o Concello animan a cidadanía a sumarse a esta iniciativa, agardan superar o medio cento de participantes da anterior edición.